Como é tradición, cada 23 de febreiro a Pobra do Caramiñal renova a súa cita con Rosalía e, por extensión, coa lingua e coa cultura de Galicia. Este ano, ademais, a Concellería de Cultura decidiu involucrar nos actos organizados os máis pequenos, que estiveron representados nesta ocasión polos alumnos do CEI Pilar Maestru Sierra. Acompañados das mestras de música, os cativos prepararon a súa peculiar versión dun dos poemas da autora padronesa, como é o Adiós ríos, adiós fontes, que popularizou Amancio Prada. Os actos continuaron tamén coa lectura doutro dos poemas da escritora, da man nesta ocasión da edil de Cultura Patricia Lojo. Fun á porta dun veciño que tiña todo a fartar, pedinlle unha pouca broa e non ma quixo emprestar. As bagullas me caían que me fora a avergonzar. Volvínme á miña casiña, alumada do luar, rexistrei cada burato para ver de algo atopar. Atopei fariña munda, un puñiño a todo dar. Vino no fondo da artesa, puxen un adiós a lavar. Quixen acender o lume, non tiña pau que queimar. Funho a pedir a unha vella, tampouco mo quixo dar. Si non era un toxo verde para me facer rabiar. Como é tradición, o acto rematou coa tradicional ofrenda cívica, realizada por unha representación das concelleiras da corporación, baixo os acordes do himno galego.